imos facer o apartado C da práctica 2 paso a paso. O primeiro que pide o enunciado é que descargues a páxina contido estático que temos aquí. Prememos aquí e dámoslle a agardar, a aceptar. Ben, esta páxina vais aloxar dentro do cartafol personal do usuario que iniciou sesión dentro de... vamos eliminar unha que xa agardamos máis dunha, vale? Dentro da carpeta descargas. Ben, o seguinte paso que vai pedir, que pide, é que o copiemos no cartafol por defecto do XAMPP. O cartafol por defecto do XAMPP é htdocs. Ben, pois se facemos un ls en htdocs, vemos que ti xa tiñas unha páxina que era contido estático.html. Ben, o que imos facer é copiar esta nova páxina con outro nome para que non haxa problemas. Se así esquecemos o que fixeches ontes. Empezamos de novo, vale? Para copiar a páxina, sudo o comando copiar, temos que decirlle onde está o arquivo que queremos copiar neste cartafol, vale? E logo o nome do arquivo, vale? Ti, no canto de profesora, vas poñer Xosé, porque é o teu usuario de inicio de sesión. E logo temos que decirlle o nome co que queremos guardar o arquivo neste directorio. Voulle chamar así para que non haxa lugar a confusión, porque é o do apartado C, de acordo? Se agora facemos un ls, vemos que creou esa páxina. O seguinte que pide o exercicio é que edites esa páxina co gedit, pois gedit e a páxina, contido estático, C, vale? E que engadas o teu nome. Ben, pois dentro do body engadimos un párrafo e poñemos o noso nome. Ti o teu e o meu. Fíjate que aquí aparece un asterisco. Isto significa que as modificacións non foron guardadas. Doulle a guardar, guardou correctamente, senón me daría un erro e pecho. E o seguinte que pide o exercicio que engadas como resposta a esa tarefa unha imaxe onde se vexa o código da páxina modificado. Ben, pois fago un cat contido estático C e xa me vai aparecer aquí o código coa modificación. Sácase un pantallazo a isto e xa está feito o apartado C.